Federación Galega de Fútbol. Unidos polo fútbol galego. Todos los fines de semana, más de 1.500 equipos pues desenvolven una actividad deportiva, con todo lo que implica. Está una maravilla, porque sabíamos que la familia del fútbol galego era grande, pero tanto no, ¿eh? Colectivo de árbitros realmente únenos no fútbol. É como a Guardia Civil. Son iguales. De cerca non lle dir nada, pero cantar lonxe. A única forma de estar satisfeito é facer aquelo no que crees. Por eso queremos seguir trabajando. E queremos seguir trabajando con vos y de alguna manera agradecervos o traballo de toda unha temporada. E que a próxima temporada volvades a ter as mesmas ilusións personais e colectivas. Doullos parabéns aos organizadores deste evento, deste grande evento, desta gran festa do fútbol galego, e tamén lle dou os parabéns, por suposto, a todos os premiados. Fai especial ilusión como concelleiro de deportes asistir a esta primeira gala do fútbol galego, que crea por primeira vez a Federación Galega de Fútbol. Creo que é un broche de ouro inmellorable para despedir a temporada 2015-2016. Que o fútbol galego está máis vivo que nunca. Por eso, que gane sempre Galicia no fútbol. E tamén, como non, que gane España. Moitas gracias e hasta sempre.